Meus, de verdade que a deriva do Concello de Ponteareas comeza a ser moi preocupante. Se o módulo de atletismo de Ponteareas xa era un auténtico disparate, 4,4 millóns nun módulo que literalmente ninguén quere, pois xa non damos crédito a todo o que está disposto a facer o goberno da dereita para impoñelo. No pleno de xullo quixeron incorporar por urxencia 2 expedientes ao mesmo día da sesión. Pretendían que a oposición estudase máis de 560 documentos con milleiros de páxinas cada un en menos de 5 horas, cando o mínimo legal son 6. Non, é que ides flipar. Agarráronse a un baleiro do regulamento para xustificar que as 4 horas de duración do pleno tamén contan como tempo de análise. De verdade que flipamos igual que a vos, Non agardábamos que esta mafia de políticos profesionais podían chegar tan lonxe sen remordemento algún. Pero o plan fraqueou, O pleno alongouse, e varios concelleiros do goberno liscaron antes de tempo, perdendo a maioría absoluta que precisan para aprobar estes puntos. Bueno, recollida de cable, pasas os puntos para o pleno do mes seguinte, así a oposición ten tempo a revisar con calma e non anda coas súas pataletas. Convocaron un pleno extraordinario para as 8 da mañá do día seguinte e así aprobalo canto antes e polo aire. Cando aínda nos atopábamos abrallados co seu escurantismo, no pouco tempo que nos deron para ler, identificamos que tanto os informes de secretaría como intervención son desfavorables. O funcionariado alerta de que van a hipotecar as arcas municipais cun préstamo millonario. Non, é que aínda peor, pretenden licitar a construcción sen ter garantido o préstamo. Bueno, pensas que xa rematou, verdade? Pois contan con pedir financiamento á Deputación de Pontevedra, para o cal xa rematou o prazo de solicitude. Nin a comunidade atlética o pide, nin os informes técnicos o avalan, nin o financiamento está completamente asegurado. Explícanos ti por qué e para que fan isto. Ollo, nós nunca reduciremos a política ao cumprimento formal da legalidade e a ese discurso de xestores responsables. A historia da clase traballadora demostra como os dereitos nunca se conquistaron obedecendo mansamente as regras dun sistema pensado para protexer os privilexios dunha minoría. Precisamente por isto, este caso resulta tan revelador. Eles son o poder. Eles escriben as regras coas que gobernan. Eles administran unhas institucións construídas para manter unha determinada orde económica. Pois nin sequera con iso lles chega. Cando son os seus propios procedementos, informes, controis os que lles poñen límites, retórcenos para sacar adiante os seus caprichos. Evidencian que a eles lles importa tan pouco a legalidade como a nós. Debemos centrar o problema en quen goberna e ao servicio de quen poñen as súas decisións políticas. Contra o capital, disidencia radical.